no ano 410, após un pacto entre o rei Hermerico e o emperador de Roma. Ah, claro. Segundo o conto bonito, os suevos chegaron, chamaron educadamente á porta do Imperio Romano e... Zas. Bo día, emperador de Roma, vimos fundar aquí un reino medieval, se non lle importa. E Roma, forte, ordenada e perfectamente funcional no ano 410, respondeu, adiante, pasen, asinen aquí o foedus e boa sorte coa Galiza. Pois non. No ano 409-411 o Imperio Romano de Occidente estaba feito anacos. O emperador oficial, Honorio, estaba en Rávena. Sen controlar Hispania, sen exército, sen administración e sen capacidade real para pactar nada. Na Hispania, que había? Un emperador? Sí, pero de pega. Máximo Maximus, un usurpador local, proclamado emperador na Hispania entre 409 e 411, sen recoñecemento firme de Rávena e sostido polas elites locais que facían o que podían para sobrevivir ao colapso. Así que non houbo ningún foedus romano clásico. Houbo acordos improvisados, negociacións de urxencia, pactos de feito con autoridades autoproclamadas, non cun imperio funcional. Pero claro, dicir isto queda menos heroico. É moito máis bonito falar dun gran pacto con Roma, aínda que Roma xa non mandase nin sobre si mesma. Historia real temos un imperio colapsado, unha Hispania sen control imperial, uns usurpadores locais e acordos de supervivencia, pero para o mito nacionalista temos unha Roma forte, un emperador presente, un foedus solemne e un reino fundado con selo imperial todo moi limpiño. Pero falso.